Estamos aquí hoxe na Praza de Lugo, na Coruña, e decir que para nós a pesca artesanal e a pequena escala é fundamental. Creemos que a Unión Europea ten que ter políticas específicas para protexer este sector, porque agora mismo o que pasa é que en nombre da pesca artesanal estánse facendo normativas para as grandes flotas que son moi negativas para a pesca artesanal. Entón, nós hoxe aquí queremos reivindicar unha política pesqueira da Unión Europea específica para protexer a pesca artesanal. E ademais creemos que é fundamental promover e potenciar o consumo da pesca artesanal e de pequena escala no país, e tamén que as administracións públicas asuman a responsabilidade de abastecer os comercios públicos con pesca artesanal e de pequena escala e que se compre tamén nos mercados locales. Ben, en clave municipal e en clave europea hai dúas cuestións que afectan grandemente a cidade da Coruña. En primeiro lugar, a loita por un corredor atlántico ferroviario que fixera viable o porto exterior da Coruña como punto de referencia de mercadorías foi consecuencia do traballo realizado durante estes 5 anos pola eurodiputada Lidia Senra. Saben que foi o grupo parlamentario, foi o grupo de Marea no Parlamento Europeo que impuxo en primeiro lugar esa situación. Tiñamos un corredor atlántico ferroviario, pero que en España non pasaba por ninguna comunidade autónoma atlántica, e foi a labor precisamente de Lidia Senra no Parlamento que impuxo en valor esta situación, co cal o porto exterior de Langosteira hoxe en día ten xa unha proxección como consecuencia do labor parlamentario desenvolvido estes anos. Isto supón unha proxección en clave laboral, en clave de asentamento industrial e de dinamización empresarial que hasta agora non tiñamos, porque nin o Partido Popular nin o Partido Socialista se ocuparan disto. En clave tamén municipal, ainda nos queda por escoitar as explicacións do Partido Socialista de por que razón non se condonou a débeda do Porto da Coruña, e iso é algo que está impedíndonos facer o que nos quixemos facer e o que a Marea Atlántica quixo facer desde o punto de vista municipal, a construcción dun modelo de cidade aberto ao mar, onde a veciñanza, onde o conxunto da cidadanía pudese dispoñer dos terreos do porto como uns terreos de uso común abertos ao conxunto da cidade ou abertos ao mar. O que explicou Lidia agora é máis que un sector productivo, é unha forma de relacionarse a cidade co mar, que para iso necesitamos tamén poder levar a cabo determinadas obras que hasta agora foron impedidas por sucesivos gobernos, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista, e a aposta municipalista de Marea Atlántica é unha aposta que está vinculada precisamente cun novo modelo de cidade pensada para a veciñanza e pensada para relacionar a cidade co mar.